E logo non se aguanta a batería, sí, porque se van a estar un. Hola, buenos días. ¿Qué tal? Buenos días. Hola, buen día. ¿Esto es mío? Esta es mi oficina. Mi oficina. Marian está pisando su oficina y está contenta. Qué maravilla, estoy pisando mi oficina. Buena vista. A Marian, su despacho casi ve 360, va a tener vistas a, Sí. A todo. Ya tenemos certificados, instalados y funcionando desde hace tiempo. Vamos a dar un perfil por aquí, que también nos ayuda un poco a dejar diferenciada toda la parte profesional, luego con mucha vegetación. Perfecta de pago. De eso, pues a... Bueno, algo así. Sí. El parking llega, pero es de doble altura. Ah, claro. Claro. La grada baja hacia aquí y allí estaríamos a pie de escenario. Pero que está bien. O sea, esa nos la... Galicia. Esta invitación para poder comprobar, eu agora comentaba con... Efectivamente, este é un proxecto de interese autonómico, que, por suposto, terá un impacto enorme, por descontado, aquí no concello no que estamos. En Mos, a alcaldesa fixo moitísimo para que isto fora unha realidade. Por suposto, en Vigo e toda a súa área de influencia, pero tamén en Galicia. Isto ten unha potencia e as cousas que están proxectadas aquí, se están construindo xa na maioría, teñen un impacto e un impacto moi positivo en Galicia. Por eso, dende a Xunta o vimos claro dende o principio e despois dun proceso tamén que foi complexo e riguroso, hai aproximadamente un ano foi declarado proxecto de interese autonómico, é dicir, interesa a toda Galicia e a Xunta de Galicia vaino, xa o está facendo, a acompañar. E a presencia aquí hoxe, por suposto, do reitor da Universidade de Vigo e do responsable de Educación, pois o que fai é poñer de manifesto tamén unha das partes importantes, vai haber máis, pero unha das partes máis importantes deste proxecto, que ten todo o que ten que ver coa educación, cos grados que aquí se van impartir, ese acordo, ademais, áxil que se chegou e efectivo no seu momento, para que os estudios que aquí se fagan, os centros de educación, na parte universitaria estén adscritos á Universidade de Vigo e despois tamén eses estudios emerxentes de formación profesional, esa revolución silenciosa que temos da formación profesional galega, tamén chegue eses novos nichos que teñen que ver co deporte, que teñen moitísima demanda, e que aquí poden ter tamén un centro de impartición e de futuro profesional para moita xente xoven.